Pois temos que falar de fútbol nos próximos minutos. Está a cosa que arde. En primeira división está todo peixe vendido ao Barcelona. Se programaba onte, ademais na casa e diante do seu máximo rival no clásico, delante do Real Madrid, campeón de Liga. Gañaban aos blancos 2-0, poñendo fin á tempada prácticamente. Quedan 3 xornadas, pero o título xa é do Barça. E, ademais, na semana na que o Real Madrid vivía un auténtico inferno con problemas internos, agresións entre dous xogadores. Se coñeceu, pois, problemas tamén entre xogadores de hai varias semanas. Eso que, en certo modo, esa filtración foi a que deu lugar ao grande problema que houve entre Tchouaméni e Valverde esta semana, que acabou con un deles no hospital. Bueno, unha semana dura. É unha tempada, eu diría, as últimas 2 tempadas nas que o Real Madrid, a nivel institución, pois non parece o que era e que ten que cambiar, porque é un club moi grande e seguramente os seus seguidores e seguidoras, entre eles os peñistas de aquí da Peña Madridista San Miguel de Culleredo, pois están fartos de esa deriva na que a directiva ten moito que dicir. O imos analizar nos próximos minutos con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro, pero que ademais temos que falar do Depor, que depende de sí mesmo, está a 9 puntos, a 3 xornadas de subir directamente a primeira, e en todo caso o mal menor vai xogar o playoff, aínda que a moitos non nos gusta moito esa posibilidade, porque creemos que pode ser peor para os intereses do equipo, pero o Deportivo está agora, depende de sí mesmo, empatado con 71 puntos co Almería, a 4 do Racing de Santander, que como pois non falle moito vai subir directamente, case o ten seguro. O Depor só lle preocupan agora o Almería, o Málaga e o Las Palmas, que perdía onte frente ao Andorra, próximo rival precisamente do Depor en Riazor o domingo, e que ademais pois tamén o Depor está pendente dese creo que é Almería, Las Palmas, sí, se xogan en Almería, que vai ter lugar esta fin de semana, e eu, como seguidor, non teño claro se quero que gaño Las Palmas, se quero que gaño Almería, ou que empaten, non o teño claro. Non lo van a aclarar Fernando Blanco e Fernando Sampedro. Os dous, moi bo día, que tal? Moi bo día. Bueno, Fernando Blanco, vamos a esperar un pouquiño porque parece se nos cortou a comunicación. San Pedro, que tal? Moi bons días. Moi bons días. Ti que dis do Depor? Despois falamos do Madrid, que desgraciadamente hai que falar do Madrid, porque é un grande clube, un clube enorme, o clube con mellor palmarés de toda a historia. Ninguén ten 15 Copas de Europa. Non se pode permitir vivir unha situación como a que vive o Madrid. Está claro que non, pero vamos, nin de lonxe. Pero bueno, sí, logo analizamos máis en detalle. Imos empezar co noso Deportiviño, que é o que nos toca de cerca. Home, a ver, quedan 3 xornadas, depende de si mesmo. Non vai ser doado gañar 3 partidos seguidos. Bueno, o Depor creo que leva xa 10. O Racing leva uns cuantos. Bueno, perdeu un partido o Racing, non hai moito. Creo que non estou seguro, pero creo que leva 10 partidos sin perder o Deportivo. Bueno, non é baladí, está francamente ben. Bueno, costou gañar en Cádiz este venres, un gol postreiro de Juan Diego Molina, Stoichkov. Algún día me explicarán ben por que se lle chama Stoichkov, o gaditano Juan Diego Molina, un clásico da segunda división, non? Moitos anos no Eibar, por exemplo. Bueno, pois, mira, quedando 3 xornadas, dependendo de si mesmo para cadar o ascenso, están nunha situación de privilexio que xa lles gustaría ao resto dos equipos. Pero eso está claro, ¿no? Fernando, pero ti crees que aguantará a presión? Eu creo que sí. Ademais, mira, os rivales que lle quedan son o Andorra, que xa prácticamente non se xoga nada. Sí, pero que onte lle metía 5-2 a Las Palmas. Pero 5, pero xa é un equipo, eu creo que xa é un equipo que xoga tranquilo. Xa non tranquilo non, porque está Piqué aí e con Piqué non están Piqué tranquilos está suspendido nunca durante varios meses, o sea que dudo que veña, igual ven a Coruña, non o sei, pero en teoría non pode estar no palco. Bueno, pero se compra entrada pode ir ao estadio perfectamente. Sí, pero igual non lle compensa comprar a entrada, polo coñazo que lle poden dar. Sí, tamén é verdade, bueno, o Andorra, a ver, non vai chegar ao playoff, non, está claro. Está salvado de sobra do descenso, o sea, que xa é un equipo que non se xoga nada, que non ten nada que perder, tampouco ten nada que gañar, o sea que pois a presión é toda para o Depor. O playoff en este momento é cuestión, evidentemente, dos que están metidos, que serían Almería, Málaga, Las Palmas e Castellón. Este último é o último con 65 puntos, sí. Están Eibar con 64,
Burgos con 63. Sí. E Andorra non chega porque ten 58. Claro, Creo que non chega ao Córdoba ou pode entrar con 60. Tampouco, son 9 puntos. Tampouco. Aí Burgos e Eibar son aspirantes a unha posible plaza. A ver, entre eses 8 primeiros da Liga, 2 van a quedar fora do playoff, pero o ascenso directo, que é o que nos compete, eu creo que é cousa de 3. É cousa do Deportivo, do Almería e do Racing de Santander, que xa pode matemáticamente ascender este sábado si se dan as circunstancias pertinentes. O Deportivo teria que perder. Exacto, sería unha delas. Nese Almería-Las Palmas, duelo directo, que, home, o mellor po Deportivo é que gañe Las Palmas. Está claro. A ver, eu non o sei. Sí. Eu creo que é mellor que perda. Non, porque o Almería está empatado a puntos que gañe, contigo. perdón, estás dicindo que gañe. Claro, que gañe Las Palmas. Que gañe Las Palmas, sí. En su defecto, que empate, polo menos, que lle rasque algo ao Almería. Que puntúe, sí. Exacto, que lle rasque algo o Almería. A ver que dice Blanco, que leva aí que antes non podía entrar, que me dicía que hai moitos avións en Alvedro que a lo mejor bloquean a señal do móvil. Fernando Blanco, moi bo día. Hola, bo día. Que estás aí por fora e estás lonxe, non? Pois sí, a verdade é que ao final, bueno, decidín vir a Cádiz porque vin que o equipo necesitaba o apoio de todos os xeareiros, claro. Que agora dixe, bueno, pois xa que é un viaxe máis ou menos bonito, contaba con mellor tempo, pero bueno, o importante o da festa é secundario, non? O importante é que o equipo gañou, que eso era o que se viña. Bueno, por pouco, por pouco, pero bueno. Ojalá, mira, o gañase os que quedan da hora de final de xornada por pouco así, por 1-0, sí. Que o Deportivo estaba ascendido. É como se soe decir no minuto 95 de penalti injusto. Mira ti o que é por pouco, o sea, estes 3 que quedan. Sí, firmo, Andorra, Valladolid, Las Palmas, os 3 por 1-0, o equipo en primeiro. Fernando, ahora que estamos entón, fuches a Cádiz, e eso te honra, evidentemente, como vichelo o partido? Ti pensabas que o Deportivo podía gañar? Sí, eu tiña claro, foi unha das cousas que me animou, home, máis que nada, pero tampouco era, non facía falta ser ningún entendido de fútbol. Sei que viñeron polo menos 600 xeareiros da Coruña, e porque non lles deron máis entradas e non viñan máis, porque viñeron 70 peñas, pero quero dicirche que levaba, me parece que eran 51 puntos fixo 5, 17 partidos sin gañar, bueno, gañou últimamente fai 5 semanas, na casa 8 co Deportivo, ahora 9 sin gañar na casa, a xente está moi decepcionado, o equipo está morto, está roto, ten xente de calidad, pero cando entras en esa dinámica, pues como lle pode pasar a Zaragoza ou algún equipo de primeira que entras aí e ten xente importante, como pode ser Lucas, Suso, Antoñito Cordero, que ten xente moi boa, porteiro brasileiro fenomenal, pero a cabeza non che vai. Entonces, eso era a esperanza que tiña eu de que o equipo gañase. A xente, a afición, ainda que foi bastante tamén ao campo por parte do Cádiz, está moi desilusionada. De feito, se hoxe gaña o Huesca, se mete xa en posicións de descenso e non as teñen todas con eles, porque o equipo xoga andando. Xa se veu no tema do partido que o Depor foi superior en todas as facetas. Que pasa? Que o Depor tampouco está nun momento brillante de xogo, porque chega moito, pero non marca, por eso dices ti, por moi pouco, pero claro, que por eso te preguntaba, Fernando, claro, porque eu me refería si tiñas esperanza non antes de ir, o motivo que te levou a Cádiz, senón vendo o partido e a falta de 5 minutos cando meteu o gol Stoikov, eu realmente veía un Depor ante ese Cádiz, como o Depor non levaba 2 ou 3 goles. Esa é a miña pregunta. Bueno, a verdade é que era o que te decía, ten moi bo porteiro, que eu creo que foi o que salvou, David Gil é un gran porteiro, que foi o que salvou, pero bueno, teña un dominio bastante grande o Depor, creo que era de 59-41, o Depor sacou 9 córners e fixo por 3 do Cádiz e 19 disparos por 7 do Cádiz. A verdade é que tuvo que esperar ao final, pero é o que tantas veces vimos repetindo estes lunes aquí no Radio Puigledo, do sentido de que
o Depor tamén o co salva, ese fondo de armario que non teñen outros equipos. Entonces, bueno, se faltan poucos minutos, se saca do banquillo a Escudero, que pode ser titular os minutos que aguante, se saca a Stoico, e agora Noé, que está tocado cunha varita mágica, e resulta que cando entrou ao campo Stoico, que era o minuto 86, e que xa entraba máis que nada pos minutos de desconto, pois se fan unha xogada de dentro de Escudero, o sea, con remata Stoico a pase lonxe de Noé dunha banda a outra da área, e che meten o gol entre os tres que estaban no banquillo. Por eso che digo. No, sí, pero a ver, ese é que o fondo de armario os rapaces moi ben, o Noé Carrillo pues está en estado de gracia, parece nestes dous últimos partidos, sí, pero o resto dos que saíron, Escudero, Stoico, é un fondo de armario xa un pouco apolillado, Sí, esta vez funcionou, pero non sempre. Pero sabes que pasa, San Pedro, que xoga moito tamén que hai que xogar con eso, ca motivación, e que eu estaba no campo e diante de min tiña como 10 familiares de Stoico, que eu non sabía que era de Cádiz. Sí, é gaditano, sí. E resulta que estaba ali a familia, e claro, sale con esa motivación, e che resolve o partido, que ao mellor en outras circunstancias ti sacas un xogador no minuto 86 e che diz, anda, Xelti. O normal é que non pase nada. Claro, é que non quera salir xa, o sea, que diga, tío, vale, pues vou a salir, pero, mira, me hubieras metido antes, pero que pasa, saleu ali que eu, cando vin que meteu o gol, empezaban a saltar a familia ali diante, que vin que aí o estadio. O sea que, a veces, tens que contar tamén co factor suerte, hai xente que dice que non, que a suerte non existe. Hai que fichar, hai que ver o resto dos equipos da categoría e fichar un xogador de cada que nacera de cada en cada localidade. Que gran idea. Eso era o que se facía fai anos que a selección, se levaban a un de que van a xogar. En serio? Sí. Ti non recordas eso, de cada sitio que iban a xogar fai 15 ou 20 anos que levaban sempre un xogador para que a afición por exemplo, a selección española xogaba en Tenerife, levaban un xogador do Tenerife. Levaban un do Tenerife, claro, sí. Panchero Campo. Non lembro eu se cando estaba Luís Suárez de adestador, que lembro que houbera un partido aquí en Riazor, que por certo, despois moito tempo non volveu a ver porque a xente viña Fernando Hierro, e aquí Fernando Hierro non lle perdonan aquel tema de Valladolid. E Riazor pitou, eu non me lembro sin aquela ocasión que estaba Luís Suárez, si chegou a levar a Fran, si estaba xa Fran por aí. Non me acordo se chegou a debutar, creo que non. Creo que xa estaba, pero ahora non me lembro. Non me acordo. En todo caso, bueno, a selección xa falaremos da selección máis adiante, pero en todo caso, San Pedro e Blanco, a ver, a mí me parece que en este caso, en as últimos partidos, a clave para min do resurdir do Depor é a saída de Noé, no sentido de que é un xogador, aparte de que os xogadores xoves saen con esa ansia, ¿no? con ese fame, Noé é un tío con moitísima mobilidade, e que saiu Noé, se empezou a mover o medio campo do Depor, que con Villares ata entón estaba moi contenido, moi ben, pero non tiña esa mobilidade que lle deu Noé. Noé lle deu un empuxón, pero tremendo, nos últimos 20 minutos, 15 minutos de partido, que a mí me parece que é o que lle falta ao Depor, é dicir, un centrocampista que conduza, que teña un poquinho de sangre, se me permitido esa expresión. Non sei se estás de acordo, Blanco. Sí, totalmente, que xa desde cando o partido do Mallorca que meteu o gol na Copa, pues bueno, estaba un pouco aí desaparecido. Sí que é verdade que por declaracións de Antoni Hidalgo, dixo que o chaval estaba xa adestrando co primer equipo, pero como había pasado a vida en Songo ao primeiro e o Fabril estaba xogando moito, dixeron que non querían pasarlo para a primeira plantilla porque era debilitar a Fabril, se trataba de conseguir o ascenso, pero o consideraban xa un xogador da primeira plantilla, e a verdade é que os partidos que vexo en Abegondo é un xogador fenomenal que pode xogar aí, non sei se para o ano se ascendo Depor igual sería para a primeira, pero para a segunda perfectamente. Entonces, en estes partidos estuvo tocado cunha varita, como digo, con o tema o gol do outro día, o gol de Mallorca. En este en Cádiz non marcou, pero deu o pase a outra banda, ao caso de Stoico, que participou moito, a mobilidade que lle deu, que a mí me recordaba moito, sí que é verdade que de moitos anos,
moita xente igual se acordará, pero me recorda moito a época de José Luis Vara, un chaval con corpulento, con bon desplazamento de balón, que non reúlle o mellor non ten ao esa técnica, non, choque. que tiña José Luis. Ou sí. Pero bueno, home, este todavía é moi xoven, a técnica se pode ir adquirindo, o sea, quer decir que ten moito marxen de mellora, pero que lle vai aportar moito ao club e segura, e ao Deportivo, e seguro que en estes 3 partidos que faltan vai a ter minutos, porque hai momentos que o equipo está atascado, o equipo contrario está tamén canso, e cando sale ele, efectivamente, o que dicís, que revoluciona o equipo, sobre todo en ataque. Sí, o rival non espera esa imprevisibilidade que lle pode dar un xogador como Carrillo, non? É que lle vai a dar un chaval do filial, claro, que non o teñen baixo o seu radar. A ver, agora sí, porque xa leva 2 partidos destacando, pero xa se lle acabou esa sorpresa, digamos. O seguinte rival do Deportivo, Andorra, si sai Noé Carrillo, xa van a estar pendentes. No, pero seguramente o sacará na segunda parte. Bueno, pero ese ratiño que poida xogar, xa van a estar pendentes, ollo que sale este. E vos preocupa o Andorra despois de meterlle 5 a Las Palmas? De meternos a nós, creo que eran 4, me parece. Me preocupa calquera. A mí me preocupa moito. Xa non polos 5 de Las Palmas, sino porque os partidos que lle vienen, que se ve xoga con moita alegría, non se xoga nada, se ve que Piqué non lles mete presión ninguna, é un equipo, a mí o que me chama a atención é que gañou 8 partidos fora da casa, que non é moi doado, e ademais en números en goles a favor, a pesar de ocupar o posto número 10 na clasificación, é que supera o Deportivo, ten gol este equipo, cuidado. Sí, por eso te digo, é decir, é un que nadie se confíe deste equipo. É un carameliño envenenado, cuidado, a mí me preocupa este partido, bueno, me preocupan os 3. O que menos me preocupa, fixadevos, é o de Las Palmas, porque o Depor ten claro que se chega xusto vai ter que sair a morrer. Pero en Valladolid pode ir con o tema de non... O Depor en casa contra Las Palmas vai sair a comerse a Las Palmas, non lle queda outro. Pero en Valladolid o mellor vai con precaución, e aquí, con o Andorra, o mellor o domingo, dicen, bueno, vamos a ver, le vamos a meter 3 porque estamos en casa, e o mellor nos mete 3 a nós. Históricamente o Deportivo non se lle dá ben xogar baixo presión. No, Se chega ao último partido contra Las Palmas e necesita ganalo para subir... Sí. Es que ese é o problema que tengo. Bueno, non as teño eu todas conmigo, ni moitísimo menos. Pero teño claro que sairán xa coa obriga... Ainda que as Palmas non se xogue nada. Bueno, pero o Depor, si ten que salir ese partido, polo menos ten claro que ten que facer. Pero ao mellor, en Valladolid, vai xogar... Claro, ten en todos os partidos, ten que sair a gañar. Pero non o fai, nunca ten esa actitude de sair a gañar. A mí me segue sin parecer... Non me fales de actitude que... Me segue sin parecer que o pasado venres... Eu non vin un Deportivo que xogaba ben, pero porque tiña diante un rival inexistente. Sí. Non vin un Deportivo... Un rival deprimido. Que realmente un Deportivo tomara a batuta. Tomou porque o rival non lle presionaba. O Andorra lle vai presionar en Riazor. O Andorra non é o Cádiz, O Cádiz en 90 minutos chegou unha vez a portería de Fernández. Sí, e porque o Deportivo se relaxou. A ver, o Andorra non é o Cádiz, o Valladolid... No. Me preocupa máis o Depor, o que faga o Depor en Valladolid que o que faga o Valladolid, que está xa salvado matemáticamente. Tamén está na mesma situación co Andorra, nin para arriba nin para baixo. E me preocupa, aparte de Andorra, partido con Las Palmas aquí, como salga o Depor e esa flojera que lle pode entrar nas pernas, que decía ben Fernando. O resto, se o Depor sai como ten que sair, a mí non debería ter problema para polo menos 7 puntos de 9 posibles. Eu creo que os ten que... Mira, eu vos digo unha cousa, se gana os 3 partidos consigo os 9 puntos que quedan, incluso pode quedar primeiro, No. Sí. No, ten complicado. O Racing está moi forte. O Racing está moi forte, a Racing e a Almería lle están pitando a favor. Bueno, o Racing, según os resultados, eu penso que se gaña o próximo partido pode ser de primeira xa. Sí. E o vai gañar, O Almería outro día... Xoga na casa, non creo que se o deixe escapar, No, o Almería se queixaba de que lle perxudicaron, Bueno, pero se queixa... o Racing se queixa toda a temporada. Sin embargo, lle pitaron, un penalti que era clarísimo a favor do Burgos, se non lle pitaron, que xa sacou o Burgos un comunicado. Claro. Quer decir que tuvo moitas axudas. Decía Ramis, ao Depor lle pitaron un en contra, un que era igual, en contra lle pitaron o Depor, e a este o pitan ao revés. Claro, a ver. Eu vin a
as tarxetas e xogando Burgos na casa, me parece que sacaron 6 ao Burgos e 2 ao Racha Santander. Ten unha forma de xogar que che complica a vida sempre sale perjudicado o rival, non sei como fai, Eu sigo dicindo que as últimas decisións co Deportivo e estas co Almería a semana pasada cando xogou contra o Mirandés o Almería xa iba gañando, pero lle pitaron un penalti a favor que ninguén o veu. É que ves as imaxes por televisión e dices, eso non é penalti na vida. Esa decisión esta fin de semana de perdonarlle esa penalti que era favorable a Burgos, para min que, de verdade, se en este momento un dos equipos que non interesa que suba é o Deportivo. Home, a ver, o Almería ten o hándicap, a ventaxe a favor de que están os jeques aí metidos, agora Cristiano Ronaldo, claro, unha serie de inversores que evidentemente o que queren é levar o equipo ao máis alto, non? Se o pode meter en Europa, pois mellor, que para eso están investindo aí cartos. Entón, nese aspecto, pois, home, entramos no terreo da conspiración. Sí, bueno, xa, pero... Mira, tamén os demais poden decir, de feito o din, que? Sin ir máis lonxe en Vigo, por exemplo, que o estar a banca detrás do Deportivo, pois tamén ten pasta ten un respaldo. Pero económico ten. Tamén económico. Ya solucionou a vida toda. Ora ten un respaldo que eu digo sempre, se non chega a ser pola chegada de Escoté, o Depor estaría hoxe como Compostela, que lle embargan estos trofeos. Non é broma, tes toda a razón. Ahora, pero o Depor, a mí me parece que Escoté non quere entrar en esa outra guerra de presionar a ninguén, e me parece que están facendo deportivamente a xestión, meténdose no deportivo, no aspecto especificamente deportivo, tentando subir, pero outros equipos non o teño claro, pero a min me parece unha persecución o Depor en canto a decisións arbitrais. E quen está detrás do Racing de Santander? Pois non o sei, pero Sánchez Arminio. Sánchez Arminio, o expresidente digo que era o expresidente dos árbitros, sí. E o que está a favor, digo, porque a min me extraña moito que 2 partidos anteriores, non este do Cádiz, que desautorice o VAR ao propio árbitro cando onte creo que foi cando chamaron ao... É unha decisión igual, é que exactamente cando igual. Chamaron ao árbitro ao VAR e o árbitro se mantén firme. Non se comprenden esas decisións. Porque o Deportivo cambia e lle fai caso ao VAR. Eu lo dixen hai 2 semanas, para min non veladamente, non abertamente, pero os erros sempre caen en persuizo dos intereses do Depor. Eso tamén o pensamos os madridistas. Bueno, vamos a falar do Real Madrid. Eu pensan os do Atlético e eu pensan os do Barça. Vamos a falar do Real Madrid moi brevemente porque nos temos que marchar, pero vamos a falar do Real Madrid. Esa era a introducción. Hai que falar do Real Madrid, desgraciadamente. Eu creín que ahora ao falar do Madrid que San Pedro se tiña que ir. No, da cara. Eu estou aquí dando a cara. Da cara. Vale. A ver, foi unha semana moi difícil. Ao final, o Barça, xa saben, gañou 2-0 o Clásico. Lle gañou a Liga ao Madrid diante dele, gañándolle en casa. Bueno, pues era casi o final peor que se podía imaginar o Real Madrid, que penso que os madridistas non esperaban pois unha tempada tan desgraciada, non tan triste. Eu diría que xa o ano pasado non foi moi boa. O Madrid leva sin gañar títulos importantes pois tempo, pero esta semana todas esas incidencias extradeportivas dentro do Madrid, con o facerse público pois varios problemas entre xogadores, ese foi o detonante da discusión grande entre Valverde e Tchouaméni, que rematou presuntamente coa agresión dun e do outro, que dice Valverde que o outro non lle pegou, que foi un forcejeo e que caeu e que saiu despedido, que se deu contra unha mesa. Empezamos por Blanco, que é o máis obxectivo aquí. A ver, San Pedro tamén. San Pedro está dando a cara e de honra, pero bueno, San Pedro vai ser máis pasional na súa resposta, vai querer que se vaya Florentino, que se vaya todo o mundo. Que ten que facer Blanco o Madrid para a próxima tempada? Ten que limpiar en moito, pero moito. O mismo que fixo Luis Enrique no PSG. O sea, firmar primeiro un entrenador con personalidade que teña xa certo prestixio, non de ningún filial nin de un equipo de segunda, sino que xa traiga un currículum importante, non sei se vai ser Mourinho, Klopp ou dese nivel, me refero como Ancelotti. E despois
Eu, particularmente, o que fixo Luis Enrique cando se desprendeu de Mbappé, que todo o mundo estaba pendente dele, que era o alma do equipo, e o balón de oro, e mellor coller e desprenderse de Vinicius, porque ahora mismo é o que perjudica todo o Real Madrid, e arma todos os líos e as broncas, eso non lle axuda para nada ao Madrid. A partir de aí, reconstruir o equipo. Xa despois falaremos de en que puestos, como que xogadores, pero penso que ahora mismo vender a Vinicius e fichar un entrenador. A miña pregunta tamén, vender a Mbappé tamén? A Mbappé? No, Sí. a Mbappé deixaría, no. Pois no, non hai moi boas vibracións neste momento con ele, Ahora mismo no, pero porque, bueno, foi de visita por aí con a novia, e pois aquí tamén hubo bronca en Cádiz, porque algún xogador sacou unha feria de Jerez unha foto Sí. esta semana pasada, Sí. pero penso que Mbappé rodeado de outra xente, o que pasa que, bueno, hai unha tirantez, que se xoga mellor cando un non está, que xoga o outro, que os valores todos son para Mbappé. Mbappé é un goleador, é un líder, un xogador a nivel mundial, eu penso que para outra cosa distinta é Vinicius, pode ser bon xogador, pero que ti non podes estar bronca tras bronca en todos os campos de España. Eso para o Madrid, independente do xogo, é unha rémora tremenda. Bueno, para min que sou culpa do presidente por terlo permitido, pero bueno, eso o analizaremos en outros programas. Que se nos vai o tempo. San Pedro, a ver, que dende a paixón? Pois mira, a paixón toda a que queiras, pero hai certas cousas que non se poden tolerar. A primeira e máis importante, que está por riba de calquera outra, é que non se pode acabar unha liga a 14 puntos do campeón. É sumando, Por lo menos o Real Madrid. É sumando. E logo, este xoves, que hai liga entre semana, de primeira, un partido Real Madrid-Oviedo, o sea, un partido triste donde os haxa. Sí. O Madrid porque está como está, e o Oviedo porque xa igual xa descende hoxe matemáticamente, si puntúa o Girona. Bueno, pois, home, logo, eso é o máis importante, o aspecto deportivo. No aspecto extradeportivo, pois, sí, a ver, eu Mbappé non sei se é torpe nas súas redes sociais ou ten un community manager moi torpe, porque, a ver, sal reindo outro día despois da pelexa, todo eso. Mira, eu vos aseguro que os futbolistas son como as estrellas de rock, os actores de Hollywood. Cada cousa está medida, sempre hai un espacio mínimo para a improvisación, pero cada cousa donde sabes que vai haber algún periodista, algún paparazzi, está medido ao milímetro. Esa sonrisa de Mbappé outro día no coche estaba prevista. Esa foto que subiu onte vendo a tele con marcador 2-0 estaba previsto. O obxectivo, bueno, estará na súa cabeza. Evidentemente o aficionado non o toma nada ben. Eu non lle dou a maior importancia porque me parecen chorradas. Mentras te meta 40 goles por temporada, se lle pode perdoar. Pero bueno, estou de acordo con boa parte da afición, non? Non se pode tolerar tampouco que un dos mellores xogadores da tempada, un dos poucos que se salvan, que se contan cos dedos da man, como é Fede Valverde, pois non sei que lle está pasando pola cabeza. Xa ten un antecedente de matón de barrio de esperar ao tonto de Alex Baena, porque ese sí que é tonto, con ganas, por suposto que merecido, nun parking para darlle unha galleta. Agora con Tchouaméni, que non pasa por ser nin xogador conflictivo. Aquí parece que a agresión foi de Tchouaméni. Non, que Fede lle tocou as narices. Non, din os rumorosos na costa verdescente. Exacto, que no entrenamiento pois Fede se lle foi un pouco a pinza entrándolle duro. Tchouaméni yo recriminou, sí. O outro pois contestou, e a partir de aí parece que o empurrón ou o que fora, sí, o que fixo o que leva pasando toda a vida nos vestuarios hasta do portazgo. Bueno, pero aquí precisamente o que criticaba Valverde que se filtraran eses claro, no. E aí está o problema. Logo saiu Arbeloa dicindo que na súa época no Liverpool veu a un compañeiro agredir a outro cun palo de golf. Sí, igual que falaban de Juanito. De Juanito, sí. Exacto. Juanito, pero Juanito, que pasa que Juanito lle pegaba
xogadores contrarios, non o do seu equipo. Bueno, Esa é diferente. igual. Sí, a ver, esa é outra. Eso non lle dixo nadie a Arbeloa, Non, bueno, Flick xa se pasou. A ver, é que os periodistas tamén somos como somos, pero preguntarlle a Flick por Juanito, que claro, é que dixo Flick, eu que sei. No, dixo que non o coñecía como persona, claro. pero que o curioso é que aquel día de tan grato ou ingrato recordo, según pa quen lle preguntes, de que Juanito lle pisara a cabeza a Mataus naquele partido, Flick formaba parte da partida do equipo do Bayern. O que pasa é que moi noviño tiña que ser, pero non foi convocado. Pero era, o sea, sabe quen é, non o coñecería personalmente, claro, eso pode ser. Non como para opinar de, claro, efectivamente. Pero Flick podería decir, bueno, pues non coincidín con el no campo, pero pues recordo algún compañeiro que non o tomou moi ben e tal, era un bo xogador. Pero Flick tampouco quiso opinar porque non era o que tiña que opinar. Xa, non era... A mí me parece Flick non se mete en esos fregados. No. Se é Mourinho ou algún outro, pois, bueno, temos tema para toda a semana. Bueno, en conclusión, borrón e conta nueva, eso sí, hai que facelo de unha maneira ou outra. Eu xa levo meses dicindo que me liquidaba 13 xogadores tranquilamente. Entre eles Vinicius, non? Entre eles Vinicius, e non cambiei de opinión. De feito, tiña que volver a repasar, pero en lugar de 13 igual xa son 14 ou 15. E novo míster. Sí, pero si parece que no caso de que veña Mou, eu lle poñería de segundo a Arbeloa. Me encantaría ver esa parella. A mí non. A mí, mira, non ganaríamos nada, pero que nos íbamos a reír, íbamos a ter entertainment puro e duro. Pero isto non é para reír. No, o madridista non quere rirse, non. Pero mira, xa, pero mira, de lo perdido saca lo que puedas. O Real Madrid quererá ir ao Camp Nou e ofrecer unha resistencia e mesmo ir gañou o partido cando estaba Ronaldo, estaba Kroos, estaba Modric, que iban e mesmo teñen gañado no Camp Nou. Eso é o que quero o madridismo. Sí. A ver, non olvidemos que todo isto é un circo, é un espectáculo, é o que debería predominar ante todo, non? Mais aló dos resultados de eu gano, ti perdes, fastídiate. O que debería predominar é o espectáculo, porque o fútbol, o deporte. Claro, é que por eso digo que, mira, Mourinho e Arbeloa chivan dar non espectáculo, non no campo, mediático. Claro. E logo no campo, pois mira, si se pode traer algún xogador que complemente a Mbappé, a Fede Valverde. Queda Cristian Herrera libre ahora. E Boldini igual tamén, non? E Boldini e Grajera. E Grajera, con todo el cariño lo digo, Gracias. Se estudiará. Seguro que xa ten os dosieres de cada un. E logo se van para ali e dirá algún, e para aquí non valía. Están ali en mans de José Ángel Sánchez, de Haas. Xa ten aí os dosieres de cada un. Bueno, veremos a ver aquí si entran dentro do presuposto, porque son xogadores caros. Se nos escoita Antonio Seijas, presidente da Peña Madridista San Miguel de Culleredo, dice, pero se estará facendo cruces, que dicen estos? Anda, sacade de aí. Vamos a marcharnos, que se nos marchamos moito do tempo, e xa empezamos tarde. Vai ser mellor, os madridistas marchamos coas orellas gachas. No, que o ano que ven será unha nova vida, unha nova historia, e esperamos que o Real Madrid volva para onde ten que estar, que é no alto de todo. Eu espero que podamos ver o Madrid aquí de novo en Riazor. E eu tamén. Non no Teres Herrera solo, Eso. Hai que evitar que o Barça chegue aos 100 puntos, que é o que pretenden agora. Sí, bueno, pero eso xa non está... Eso é anecdótico, non? Sí. Que máis dá? Bueno, non, están coa idea, pero a mí me parece... Non necesitan. É o culo quero de sempre. O Madrid xa chegou, o sea que... Bueno, non, o Barça tamén chega, non? Creo que quedou en 99. Bueno, pues a lo mellor eso. A mí me parece, mira, gañaron a Liga. Ganou unha Liga o Barça con 99 e o Madrid con 96, que fora, a ver, non superar os 100 con Toxa, que me parece. Os 100 goles, non os 100 puntos. Non, os 100 puntos creo que tamén, Non me acordo, a lo mellor se acorda Blanco. Non sei con quen... Sei que superou os 100 goles con Toxa. Os 100 puntos foi con Mourinho. Sí, pode ser, pois non o sei. Sí. Miraremos a meroteca a semana que ven. Sí, pero a semana que ven estamos falando de memoria. A semana que ven, que senón despois non teño tempo para facer máis programa, para falar de máis cousas. Exacto. Fernando Blanco, falamos a semana que ven. Veña, unha aperta. Fernando San Pedro, falamos a semana que ven. Claro que sí, unha aperta por todos. E non seguimos.